cando os depredadores se achegan a unha colmea, as abellas gardas comunican inmediatamente ao resto do enxame que a familia está en perigo. As abellas de garda adoitan ser abellas bellas que se colocan na entrada da colmea para evitar o acceso dos depredadores. Protexer o punto de acceso da colmea significa estar exposto a numerosos riscos. Para este papel, as abellas máis bellas son seleccionadas precisamente porque se consideran máis prescindibles. Neste vídeo podemos ver como as abellas gardas reaccionan de forma conxunta cando as velutinas se aproximan. De todos os xeitos, o impacto depredador das velutinas sobre as colmeas é moi preocupante e sigue sendo necesario o control sobre os niños de vespa velutina, principalmente en verán.